presidente que temos agora é Camilo Franco. É Ourensán, presume moito deso, é Ourensán, é o xornalista cultural da Voz de Galicia desde finais da década dos 80. É escritor, crítico de arte e de teatro. Colabora co programa Diario Cultural de Radio Galega e co libro aberto de Televisión Galega desde 2007. Na súa traxectoria como autor sobresalen as obras A Lúa no Cénit e outros textos do Castro, En Malos Pasos, Edicións Xerais de Galicia, Por Conto Alleo, Palabras Contadas e proxectos na rede como Por Conto Alleo, tamén. E varias cousas máis publicadas en diversas revistas e xornais. Foi comisario da exposición Paralelo 42 na Casa da Parra e autor da mostra individual Palabras Contadas na Fundación Luis Seoane, en colaboración con Miguel Mosquera a partir dun libro homónimo editado por Xerais e Rinoceronte. Participa en numerosas actividades, conferencias e mesas redondas sobre diversos temas culturais. Tamén teño que decir que recitador a varias voces e con música incluso, fai pequenos performance que non son performance, son recitativos, non? En algúns sitios de Santiago. E nada máis, xa che deixo darlle as gracias pola súa participación e a todos vostedes por estar aquí. Boas tardes. A ver, non sei se collestedes todos un texto que puxen aí, o texto da conferencia, non? Porque se o leedes todos educadamente, pois eu xa non teño nada que decir. Non, queredes que o resuma. Sodes unha sociedade acomodada, o sea, socialdemócrata. Bueno, a ver, o primeiro que teño que decir é que quero agradecer a Comisión de Festas que me invitara a participar en esta romería, sendo eu basicamente periodista, e a facer un discurso que vos ides interpretar radicalmente como defensivo. Estou ansioso por arrimarme ao micro. Tamén é unha actitud moi verbenera arrimarse. O que vos quería comentar do discurso defensivo é que en realidad cando un intenta explicar algo o explica sempre desde a súa perspectiva. E a sociedade de hoxe, un dos problemas que temos é que a xente non se ve moi capaz de cambiar de perspectiva. Mais ou menos eso vai por aí, eu teño que falar de arte contemporáneo, pero diso non entendo. E non sei se no Vaticano entenden de arte contemporáneo, porque levan moitos anos vendendo unha ficción e vailles ben, non? Creo que Damián Hirst entende bastante de arte contemporáneo, e xusto no peor momento da crisis de Wall Street a el vai lle ben, o que quere decir que entre Damián Hirst e Paco el Pocero non hai grandes diferencias. E unha vez dito isto, vou vos poñer outro vídeo, porque eu traigo os vídeos para non ter que falar moito, que é cansado. A pesar do que dixo Marisa sobre min e todo eso, non vos engañedes, eu non son unha ONG e eu estou aquí pola pasta. E tampouco me chamo a engaño, quero dicir, creo que no fondo de todo hai dúas motivacións, unha non a vou explicar e a outra son os cartos, e cando encontramos a donde van os cartos, encontramos a maior parte das motivacións para moitas das cousas que suceden. Non debería escandalizarnos, incluso me gustaría que houbera un economista na sala, non? E que me explicara por que temos que pagar ahora os pufos da construcción se sempre vendían en negro. Bien. Estas preguntas que son para o debate, non sei se me expliquei ben. Entonces, vamos a lá. Todos tendes o texto aí. A ver, que levanta a mão quen non o ten. Estas son cousas de primaria, Está o texto naí, collese, e así se eu me disperso, vos mantedes. Non? Queredes que fagamos unha performance, vos levantades vos e eu vos miro, a performance é que eu vos miro, e colledes o texto. Ou, mira, vamos a organizarnos que vaya un pa todos. Vistes que rápido pasamos da sociedade capitalista a comunista, é dicir, que vaya un pa todos. Queres que vaya eu por él? A ver, a quen lle falta?
Hay unha persona, hai ali quen levanta a mão. Bueno, xa, se solo falta un non pasa nada, eres unha minoría residual. Eres un daño colateral, non te contamos. Aí está. Bueno. En fin, tampouco pensedes que o texto ten importancia en sí, é outro método de distracción. Posmoderno, ademais. Xa estamos. Bueno. Xa. Vamos poñer unha película. Vos non xogades os videoxogos nin a nada deso, non? Sodes xente seria. Moi ben. Verdes que isto ten unha conexión. Bueno, pois a empresa Sony, que é multinacional, pero non é de Paco el Pocero, acaba de editar este xogo que se chama Ecochrome e que está baseado nos paradoxos de Escher, non? Que consiste en que cando tú consigues ocultar o camiño, podes pasar. É xusto o contrario do que diría o sentido común. É dicir, cando non ves, pasas. Cando tapas, pasas. Isto está aquí porque queda bonito e, ademais, porque eu quería explicar que a perspectiva como a circunstancia son dous termos que caeron en desuso. Caeron en desuso por parte da filosofía e caeron en desuso por parte da arte, porque parece que representaban cuestións antiguas, parece que definían conceptos antiguos. E, en realidad, o único que habría que facer con eles é actualizálos como se fixou con tantas cousas na arte contemporánea. Veixo que mirades máis pa el que pa min, así que vou cortar o rollo. ¿No? Bueno, a perspectiva foi un termo que chegou desde aquelas clases de debuxo académico ata a retórica e que hoxe ten un campo semántico de importancia radical para entender a situación social e cultural de Occidente. Ecochrome, bueno, xa o dixen que este é o nome do xogo, propón unha serie de camiños imposibles que só se fan practicables cando non se ven. No dialéctico, a proposta do xogo vai un paso adiante sobre aquel bello dito que di, non é a revolta obreira, no dialéctico a proposta do xogo vai un paso adiante sobre aquel bello dito que di que para entender unha cousa primeiro hai que vela. Neste caso, para xogar, hai que ocultar unha parte do que imos andar. É dicir, o descoñecemento non debe evitar a prova. O descoñecemento non debe evitar a opinión. É posible que esta circunstancia da perspectiva estea influída neste xogo e en casi todo o que sucede no mundo polo paradoxo do gato de Schrödinger. Non sei se sabedes que gato este, non? Non sabedes? Ben, que estudiados sodes, a min costoume encontrarlo no Google. Desde o punto de vista da mecánica cuántica, se metes un gato nunha caixa pode estar vivo e morto ao mesmo tempo. E esa é a mesma certeza que teñen o 90% dos integrantes do sistema cultural galego, incluídos os seus espectadores, pode que o sistema cultural galego estea vivo ou morto ao mesmo tempo. Si vedes que me disperso, avisade. A cuestión da perspectiva é importante cando se fala de medios de comunicación e arte contemporánea, porque pese a que o termo está superado na técnica artística, non está superado desde a súa posibilidade dialéctica. A perspectiva, en o que a min convén quere decir a circunstancia desde a que se contan as cousas, é o punto onde está instalado o foco para mirar. Meu pai, por exemplo, tiña problemas con Picasso. Non entendía como podían pagarlle tanto a alguén por deformar a realidade. Deformar a realidade. O problema era deformar a realidade. Meu pai, claro está, foi educado cando a realidade era unha, era grande e era libre, sen alternativas e sin fisuras. Hoxe, a realidade non existe. Non existe como un todo explicable e asumible. E case mellor así, porque non habería narración posible para estes casos. Cada quen considera a realidade aquilo que cree coñecer, pero isto, ademais de desinformación, é outro problema da perspectiva. Non existe a realidade, existe a perspectiva da realidade. Se a realidade non existe, entón teríamos que saber a que se dedican os medios de comunicación. Aquí fago un inciso, dedícanse a intentar darlle de comer aos rapaciños como a min, que sin titulación ninguna intentan diletar sobre todo, non? É dicir, é unha forma de quitar xente do paro. Bueno. A que se dedican os medios de comunicación?
porque esa concentración de cousas que parecen suceder organizadas de maneira narrativamente xerárquica non poden ser consideradas a realidade. No mellor dos casos, unha selección interesada dunha realidade entre moitas posibles, é dicir, unha perspectiva determinada da realidade. Unha elección sobre as posibilidades, explicar que o gato está vivo ou morto. Sobre o que traballan os medios de comunicación é sobre a convención. A convención é un espazo con máis certezas, máis previsible e marcado polo mínimo común denominador do recoñecible. A convención manéxase como espazo e como sistema e, polo tanto, elimina silenciosamente moitas das cousas que lle van quedando nuestra radio, aquelas que non serven para reafirmar a súa posición ou aquelas que requiren dun exceso de explicacións. Desde a desaparición do obxecto como centro do sistema artístico teñen sucedido moitas cousas e non todas boas nin todas malas. Primeiro, a fuxida a espazos que non pertencían claramente á disciplina artística. É unha migración a través dos continentes, é dicir, unha marcha promovida fundamentalmente polos soportes, pola facilidade do uso de algúns deles. Non é tanto un cambio de paradigma como unha orientación diferente na maneira de explicálo. A desaparición do obxecto provocou tamén unha multiplicación da especulación. Non é un fenómeno inmobiliario, é unha ampliación das posibilidades do brainstorming, é un aproveitamento ao máximo dos seus resultados. A especulación, por días, semella unha forma de pensamento e quizáis por eso haxa no contemporáneo algúns problemas para distinguir entre pensamento e especulación, entre dialéctica e retórica. En certo sentido, o pensamento dispersouse pola arte contemporánea e, aínda que non é necesariamente negativo, desembocou en obras que nunha grande maioría dos casos exhiben un alto contido dialéctico. A operatividade desta dialéctica ten cando menos dúas perspectivas. Desde o punto de vista argumental, fixo entrar a arte contemporánea en campos de difícil acceso, desde a filosofía á literatura. Desde o punto de vista da capacidade de explicarse, estaría ben que se os artistas queren entrar en discursos manexados pola dialéctica, estivesen afeitos ao manexo dunha ferramenta de longo percorrido, máis alá da adaptación dos elementos fundamentais dunha linguaxe a un soporte determinado, que fosen capaces de dialogar a un tempo cos espectadores e coa historia, cando menos como un ideal. Pero tamén se aprecia neste proceder máis recente da arte contemporánea unha espiral en canto ás súas intencións, un desplazamento do estético cara ao político, un desexo de trascender as maneiras para chegar aos argumentos, é dicir, unha vocación de entrar no discurso da razón. Unha das liñas da espiral é a intención de contar a historia desde o agora, a de forzar o discurso da arte como se fose bastante por sí mesmo para ditar a realidade. Na mesma espiral hai un paradoxo que opera en moitos dos discursos artísticos contemporáneos e que ben podería ser unha das grandes fuxidas cara adiante da contemporaneidade. Hai unha vocación manifesta por analizar a sociedade, unha reiteración do discurso advertindo que a arte é ferramenta de interpretación social, unha procura da utilidade do discurso artístico pola vía de facelo actuar como hermeneuta ou sociólogo do presente e do contorno. Pero creo que non é preciso explicalo, é obvio que toda arte contemporánea ou non explica a sociedade do seu tempo. Mesmo esa capacidade analítica da arte contemporánea sería a menos contemporánea das súas capacidades. É un lugar común que funciona así e non é necesario citar a Barthes para buscarse unha coartada intelectual. O paradoxo desta espiral non reside na obviedade, nin siquiera en que os artistas expliquen unha e outra vez, case como unha letanía exculpatoria, que esta é a intención de fondo da súa obra. O paradoxo é que esas pezas de vocación analítica e social, de vontade política, polo tanto, son ilexibles para unha parte da sociedade. Son, en gran parte, difíciles de descodificar para esa sociedade coa que queren interactuar. Por esa fenda do non recoñecemento desaparecen unha parte dos valores de partida da obra, pero o dilema entre manifestarse para o salón dos iniciados ou buscar un público nas beiras rúas non é exclusivo da arte contemporánea. E, en realidade, está no centro da circunstancia actual de todo o mundo cultural. No medio dese dilema, no medio e medio, que diría miña nai, están os medios de comunicación. Estou seguro que votaba de menos que falara dos periodistas, verdad? Pero, bueno, este rapá vai vir aquí e vai dicir, si non, si a culpa toda é miña. Dicir, non, como me dicía a Marisa, é que non nos acaches hoxe nos periódicos. A culpa toda é miña. A culpa sempre é dos periodistas, eh? Pero cando digades isto, por favor,
preguntádevos, canto gañarán os periodistas? Quero dicir, non pensedes que todos os periodistas do mundo son Pedro J. Ramírez. É dicir, confunden a súa realidade coa realidade universal. Bueno, antes de que vos aburrades, vou vos poñer outro vídeo. Non sei se me entendestes. É que eu falo como un periodista. Non? Me faltan... Eu creo que no meu discurso faltan palabras trisílabas. Eu dime conta cando repasei. A ver se tendes memoria. Acordadevos de Star Trek, non? Non. A ver, que levanten as mans os que si. Hostia, que pouca memoria. Hai que chamar aí a conselleira, que isto da memoria. A música era espeluznante, espectacular. O sea, esta tipa aí cantando en falsete. De verdad, o que aparecía despois era máis increíble porque eran xente que eran xente de aquí, do planeta Terra, así como os goma espuma por encima e que parecían de Saturno, non? Era super cutre. Bueno. Sin embargo, bueno, sin embargo, eu estuve enganchado a esta serie, non pasa nada, eh? E os tonechos, tampouco hai que... Bueno, seguramente lembraredes Star Trek. Para os que non se lembren, non sei se fixeron unha idea do que era, en realidad non ten ninguna importancia argumental. Es decir, isto era retórica. Esta serie exerceu algunhas influencias difíciles de clasificar sobre algúns artistas contemporáneos. Pero non chega aquí pola súa velencia en facer ver discursos que se moven nas extremas do cutrerío ou do friquismo, sino para explicar conceptualmente que o xornalismo é para a arte contemporánea o que Star Trek era para o mundo civilizado, é a última fronteira. Os medios de comunicación son, no que ten que ver, claro, coa arte contemporánea, para moitos outros xéneros, a última fronteira de explicarse, porque despois dos medios está a xente. Non digo que haxe unha relación entre os medios e a xente, pero despois dos medios de comunicación está a xente, e ese é outro territorio. A xente, así, non digo as persoas, porque as persoas só son os amigos, a xente, os colegas de George Bush, a xente é un espacio no que a arte contemporánea se move con algunhas dificultades. Entre a necesidade que ten todo o sistema cultural de ser escoitado e a dificultade para convencer sobre algo que a priori non parece imprescindible. Non é unha circunstancia particular. Non sei se vos pasa a vos, pero hai días que de verdad me repatea o folk. O folk. O folk. Sí. O sea, hai días que eu entendo o sustrato cultural, as cuestións identitarias e todo eso, pero hai días que dis, bueno, home, vale, o sea, te queremos, eres un músico, en fin. E este incluso que creo que é dos que afina, non? A xente que traballa no consello me pode decir se este é dos que afinan ou dos que non. Hai dous tipos, os que afinan e os que non. Estábamos en que a necesidade que ten a arte contemporánea de encontrar un público e as dificultades que ten ao mismo tempo para convencer da necesidade non son particulares só da arte contemporánea. Digamos que o contemporáneo é especialmente sensible a este debate entre quen emite e o número dos que estén decididos a escoitar. Ainda máis, entre quen emite e o número de mediadores que están dispostos a poñer o micro diante. Desde a desaparición do obxecto teñen sucedido máis cousas e estas gardan relación directa co labor dos medios. Unha primeira podría ser a retroalimentación das ideas, unha continua reelaboración do discurso sobre discursos anteriores, unha estilización retórica que alude constantemente a argumentos, espazos ou citas que están fora do campo directo de visión dos espectadores e dos medios. Unha cultura retroalimentada que a cada novo episodio vai gañando distancia do espazo público. Vaise movendo cada vez máis lonxe da convención. En certo sentido, poderíamos decir que a arte contemporánea fixo e sigue facendo unha carreira de fondo sen que o público acompañe. É verdade que ten que haber un certo desfase entre o discurso artístico e o recoñecemento por parte da sociedade, pero o desfase ampliouse nun sentido que non favorece a relación entre ambos sectores.
De maneira que só os espectadores que son capaces de ir seguindo en paralelo a carreira de arte contemporánea se consideran capaces de establecer un diálogo con ela. Os demais, aínda que estean capacitados para manter ese diálogo, prefiren renunciar e deixar que a arte funcione como sistema aparte. Esta é unha parte do problema. A outra parte do problema é a aparición do pastiche como sistema de ocultación. Pero este argumento é para outro día, é porque o taxímetro non me dá para tanto. Polo tanto, temos unha fenda entre un emisor e os seus receptores. Os seus receptores non, os receptores. No medio desa fenda hai un altofalante que só funciona por días. Uns días tenta explicar o que lle conta o emisor con argumentos asimilables para os receptores sen caer en xéneros tan inútiles como as parábolas que fixeron presidente de Palestina a un xudeo fillo dun carpinteiro ou nas metáforas de poetas que prefiren o silencio. Houve un subidón de voz de Galicia. Nos días que opta pola explicación hai desgusto polas dúas partes. Os outros días opta só por repetir os argumentos que lle explicaron. O disgusto neste caso limítase aos receptores, pero non se manifesta. Optan por entender que é un sistema aparte. Perdoade se parece que estou no Monte das Oliveiras, pero nos medios de comunicación hai tres maneiras de achegarse á arte contemporánea. Primeiro, explicarei as dúas fáciles. Existe un discurso cómplice que acepta os códigos mesmo cando non os entende. É un discurso de emulación que quere reproducirse cunha linguaxe similar á que utiliza a fonte, en ocasións co mesmo sentido críptico ou cerimonial. Está baseado na reiteración da teoría. A segunda forma é máis fría, consiste en repetir o que o artista, comisario, autor de catálogo, galerista explique. Está baseado na reiteración das palabras. É dicir, no primeiro caso se repetían as fórmulas e aquí se repiten directamente as palabras. En ambos casos, o mediador traspasa ao espectador as dificultades de comprensión que a mensaxe poida ter. A terceira opción é a que queda, claro, pero non é a máis sinxela. Profesionalmente é a que require dunha actitude máis participativa do xornalista, a que pide que se asuma tamén maior risco porque calquera pode equivocarse na explicación ou ser tachado de elemental nun sector no que tampouco se pode presumir de verdades absolutas. Nun sistema razoable, esta terceira opción debería ser auspiciada por todas as partes menos por unha que se chama tempo. Pero esta non é unha sociedade de razóns, sino unha sociedade de estrategias. Cos xornalistas pasa como coa clase de tropa. Todo o mundo a usa, pero ninguén quere darlle atribucións. Hai matices, pero en xeral, todo o mundo considera que os xornalistas deben estar aquí como altofalantes e repetir a mensaxe. Repetir quere decir da maneira máis parecida a como foi expresada polo autor. Isto, aínda que sexa por unha boa causa, non deixa de parecerse á publicidade. Esta é unha sociedade de estrategias. Occidente é unha sociedade de consenso máis que de razóns. É dicir, está máis baseada na razón do consenso que no consenso das razóns. Non pensedes que é solo política ou que é unha frase que eu copiei dun discurso de Adolfo Suárez. Isto opera exactamente igual no ámbito cultural. Cunha diferencia, no discurso cultural e moi especialmente no galego, hai un subliñado que os autores de calquera xénero lle fan aos medios de comunicación, a importancia da cultura. Explicar a cada paso que a cultura, que a arte contemporánea é importante, é unha nota de carácter estratégico que figura ao pé de cada discurso. Unha muletilla que ninguén pediu e que en moitos sentidos non está consensuada coa sociedade. Aos mediadores, pídeselle que sexan cómplices con esa formulación, pero se lles envía a formulación pechada. É unha fuga que deixa ao xornalista coa responsabilidade de manter unha xerarquía na que ele non participou. E en realidade, a exhibición constante da muletilla de que a cultura é importante quizáis nos faga chegar a pensar que no fondo de cada un de nós pensamos que non o é e que o reafirmamos para fortalecer o noso discurso. Isto non é unha conclusión miña, isto explicou no House clarísimamente outro día nun dos episodios. É dicir, non, canto máis reafirmas que non tes problemas e canto máis problemas tes. Porque a realidade ou as verdades ou as cousas que son evidentes non necesitan ser comentadas. O paradoxo da terra de ninguén que queda entre a arte contemporánea, os mediadores e o público ou os espectadores ou os públicos,
O paradoxo desa terra, dese espacio, é que entre dúas personas hai unha distancia para salvala, cada unha debe percorrer a metade. Cada unha delas percorre media. Cando unha delas, perdón, percorre media, volve quedar a unha distancia determinada. Se volvemos a tomar esta distancia como absoluta, e se a mesma persona volve a percorrer media, as dúas personas estarán máis cerca, pero só unha delas se terá movido. A que permaneceu quieta, sen embargo, pode pedirlle a outra que percorra a metade do que falta. Hai algunhas parellas que funcionan así, como ben demostran as películas de Woody Allen. Tamén é posible que a arte contemporánea manteña unha actitude similar con respecto da xente e, polo tanto, a respecto dos medios. Tamén pode ser que haxa algo de parodia nesta explicación que vos acabo de dar e que, en realidad, é casi como unha parábola. E quizáis por eso tampouco guste que exceda o seu papel. Vamos a explicar isto un pouco mellor. Quizáis por isto non guste que excedas, que os periodistas excedan do seu papel de informadores. E algúns xornalistas amplíen o seu campo de operacións ata a crítica xornalística, non ata a crítica universitaria. Mal que ben, esta é unha sociedade do consenso e, polo tanto, a arte contemporánea non pode pedir sacrificios dos espectadores sen facer algún en xusta correspondencia. Que se chame simplificación dos códigos, que se chame espectáculo, que se chame popularización, nin tan siquera ten que chegar a ser unha estrategia, será a táctica de cada circunstancia. Meu tostón, eu quería falarvos, pois como falo nas homilías dos domingos e todo eso, pero me dixeron, non, este é un acto académico, chaval, estírate. Entón estou aquí lendo, se eu podía desler vos, eu prefiro cantar. Ahora acabo, vale. Así mo di Antón, que é un Antón vai ten que me retrucar, o sea, eu estou aquí xa cagado, do que me vai decir el. Va. Nunha sociedade na que todo o mundo ten que dar algo a cambio do que pide, o que se lle pide a prensa cultural é un sometemento casi completo á mensaxe dos autores. Un retrato de cara amable. Neste sentido, unha gran parte dos axentes culturais deberían asumir que para ter unha prensa cultural especializada, o primeiro será darlle campo de manobra e deixar que utilice a intelixencia, asumindo que cando se utiliza a razón, o criterio non sempre favorece ao autor. Pero igual, estáis preocupados por quen chama. Non é nada urxente, tranquilos. Sí, porque, a ver, así en serio, entre nós, e aproveitando que así podo parar de ler, que é un libro moi mal, porque non aprobei EXB, teño lagoas. Por que somos tan compulsivos contestando ao móvil? Non? Non ten, o sea, dicir, se algo grave, xa te chamarán máis veces, e se non, deixan de chamar. É dicir, non contestedes ao móvil nunca a primeira. Non, non, se tú non contestaches, que sou eu vou, xa chamarán. É dicir, ben, este é un intermedio que está pagado por Vodafone. En fin, decíamos que igual é pedir demasiado que a arte contemporánea ceda un pouco da súa capacidade de teorización e que esa capacidade de teorización quede, cando menos, en mans de algúns periodistas. Quero dicir, esa sería unha parte do consenso. Pero moi ao seu pesar, e isto vou non dicir porque seguramente que como vos sabedes que eu traballo no medio de comunicación que se chama La Voz de Galicia, sobre o que todo mundo ten queixas, e eu escoito centos delas, e eu me farto de decir eu só son un traballador, eu non son o director, de feito, unha das demostracións de sentido común da Voz de Galicia que eu non sexa o seu director. Entón, quería explicar isto de que realmente os medios de comunicación son un indicador social, incluso cando non queren. Pásalle como arte contemporánea. Inda cando non queren, ao final significa algo. Pode ser un indicador difuso ou precisar dunha lectura entre liñas de xerarquía narrativa, pero a codificación dese sistema non literal é máis sinxelo nos medios que na arte contemporánea. Desde esta perspectiva, a perspectiva sigue con nós, hai un paralelismo entre a arte contemporánea e os medios. No literal e de fondo, os dous asumen os mesmos cometidos, darlle un razoamento a algunhas cousas das que suceden. E este non é tampouco o menor dos paradoxos aos que asistimos. Todo o mundo se dedica ao mesmo e, sen embargo, o entendemento redúcese, incluso cando falan no mesmo idioma. No final de todo está a xente, e parece inútil a estas alturas da historia pensar nunha cultura sen xente. A contemporánea con máis motivo, que para iso era agora.
Non creo que as masas estean en rebeldía, pero o mundo cultural desconfía dos grandes números por máis que fai chamamentos desesperados para conseguilos. Isto non é un paradoxo. A dialéctica do tamaño dá para moitos chistes, pero o asunto da dimensión dos públicos será un argumento cada vez máis utilizado na batalla do ser ou non ser. Sobre todo, cando se toman os medios de comunicación como referencia. Son da opinión de que todo sucede antes na sociedade que na arte. Polo tanto, se miramos que sucede na sociedade, veremos que cada vez hai unha distancia máis grande entre élites e clase media. Pero estou por chamarlle clase normal, non clase media. Estou falando da economía, pero vos, que lestedes a Marx moito mellor que a min, sabedes que todo sucede primeiro no económico. Así que é moi posible que nun futuro casi inmediato haxe unha clase media amplísima, pero con dificultades para xerar discurso e unhas élites atomizadas que poden xerar discurso, pero que non consegue ligar coa banda ancha social. Hai dous elementos que xogan nesta circunstancia. Por un lado, a sociedade no seu conxunto, a arte contemporánea incluída, padecen unha cousa que vamos a definir síndrome de Taormina. Vos estuestes en Taormina? Non, tampouco, pero van nos mapas. O Google Earth é estupendo. Taormina é unha cidade da costa leste de Sicilia construída sobre os montes ao pé do mar. Hai pouco sitio para as casas, é dicir, en Taormina todo pasa nun espacio urbanamente moi reducido e moi complicado, porque son costas, non son como esas calles de San Francisco que ves que poden correr seis Cadillacs un detrás de outro e incluso ancho, non pasa nada, aí é todo moi estreito e non podes deixar o coche en doble fila porque non hai sitio para doble fila, non? É dicir, é unha cidade super estreita e que aproveita o desnivel, basicamente. Bueno, aparte de eso, é unha cidade turística, é dicir, é unha cidade musealizada, que lo que falou Gilbo esta mañá aquí, é dicir, unha sociedade que está toda preparada para ser exhibida. Non digo que estea ben exhibida, sino que é unha exhibición permanente. É dicir, a síntese sería que hai pouco espazo e moitas vistas, non? E, polo tanto, hai unha aglomeración que se multiplica con esa literatura que se creou sobre a cidade, esa literatura a que contribuíron escritores norteamericanos que non tiñan problemas de diñeiro, actrices, actores con coches descapotables que viñan en barcos que cruzaban o Atlántico, en fin, toda esta clase de xente que non ten nada que facer. E, en certo modo, Occidente funciona como funciona Taormina. Todo o mundo quere estar no mesmo lugar á mesma hora. Todo o mundo quere manexarse na mesma convención, porque a convención é tamén ese espacio no que todo o mundo quere estar. Incluso, xa se queres decir, bueno, non, pero sempre hai a alternativa. A alternativa é unha convención tamén. Non? Todos os discursos están dentro. O sea, eu unha vez asistín a un cursillo de psicología empresarial. Bueno, viñan a leccionarnos de que o rendemento era escaso e tal. Entón o tío nos explicaba, isto é en serio, o sea, non, era un psicólogo brasileiro que vivía en Italia. Entón nos explicaba que había que establecer unha serie de criterios que estableceran unha complicidade entre ti como traballador e a empresa. É dicir, o traballador debe coñecer os objetivos da empresa, e nos coñecíamos, e debe actuar en consecuencia. Entón, facía unha gráfica dicindo, non hai nada fora do sistema, porque incluso as cousas que eu pinto na gráfica fora do sistema están na gráfica, polo tanto, tamén están no sistema. Eu sigo reflexionando sobre iso todos os días. O sea. Todo o mundo quere manexarse na convención, que é o que iba dicendo. Non estou certo de se a arte contemporánea quere estar tan rodeada dese populacho consumidor, pero hai días que insiste bastante. Pero aquí encontramos outra parte do problema. A arte contemporánea é unha especialización. Quizáis non en todos os sentidos, pero desde logo pide dos espectadores algunha educación na mirada. Pero a especialización cultural é unha maneira de tecnocracia e elimina un certo horizonte. Agora non está o gaiteiro. Ben. Dun xeito inxenuo, sempre pensei que a cultura era a non especialización. Era a mirada xeral que evita que a sociedade caese en mans dos especialistas, que atendese a razóns de carácter particular para analizar a sociedade como unha ferramenta e non como un fin. As insinuidades, claro, tamén se pagan, pero especializarse culturalmente tamén significa deixar fora a unha parte potencial dos espectadores. Ese risco é coñecido, pero non sempre é asumido. Se preguntades polos medios de comunicación,
os medios de comunicación teñen moi clara cal é a súa franxa horaria. Esta é unha sociedade de consenso, de intercambio entre quen ofrece e quen pide, e temos claro que están os da Tuna aí, temos claro que espera a arte contemporánea da xente, pero non temos tan claro que espera a xente da arte contemporánea. Xa sei que aquí me aproximo moito a un discurso de Kennedy, non? Tampouco sabes. Está en Google, poñedes Kennedy discurso, Google. Kennedy, el que vivía, que era das clases altas, en realidad dixo: non preguntedes que pode facer América por vos, preguntade que podedes facer vos por América. Non deixa de ser un cinismo bostoniano, non? Bueno, en fin, non temos claro que espera a xente da arte contemporánea. Hai dúas máximas da cultura contemporánea: ten que superar as barreiras dos soportes e ten que ser capaz de conectar coa xente. Conectar coa xente quere decir tela en conta, utilizar cando menos en parte a súa linguaxe e as súas referencias. Pero tamén sería decidirse, elexir cal é o auditorio ao que cada quen quere dirixirse, porque está claro que non se pode ser Borges e bailable. Si escoitaste esa canción, escoitaste esa canción. Non me facedes os deberes. Vos viñestes aquí con prexuicio, vou explicar, é moi fácil, va total este periodista, non? A este vamos a entender a primeira. Non, pero eu viñen cos deberes feitos. Entonces, na canción, esta é unha canción de Javier Crae, que é un artista contemporáneo, interpretada por Rosendo, que é outro artista contemporáneo. Nunha estrofa da canción, ele explica que gracias a que mi musa se das dade cerebral, son pobres mis compases para expresión corporal. No danzarán mis prosas las reinas de discoteca, no vendrán los carrozas a hacer su gimnasia sueca. Y es una pena, la verdad, porque sería algo inefable cambiar la torpe realidad y ser o Borges o bailable. ¿No? Yo creo que esa dicotomía, esa dialéctica entre ser unha cousa e outra, é algo que está no fondo de todos os discursos culturales. Bueno, non se pode ser Borges ou bailable, e o día que se poida ser Borges ou bailable ao mesmo tempo, quizás é que estemos noutra sociedade. Pero se non fixemos a revolución por cartos, pola arte contemporánea, non o vexo claro. O proxecto de edición, que moitos de vos tedes noticias, que aínda está en marcha, máis está vivo, demostrou que a arte contemporánea gusta de imitar os medios de comunicación. Gusta de xogar cos sistemas dos medios de comunicación sen ter que disciplinarse as súas miserias. Hai un proceder de pastiche, segundo os casos, ou é elemental ou é simpático. Os artistas prefiren imitar os medios de comunicación que imitar os mediadores. Séntense máis cómodos no papel de editores que no papel de xornalistas. Prefiren imitar a linguaxe dos medios que a dos mediadores, que, lamentablemente, para os profesionais non é a mesma. As continuas explicacións sobre os cometidos hermenéuticos da arte contemporánea non poden ser todas falsas. É dicir, se os artistas contemporáneos e contemporáneas queren ser mediadores dunha sociedade complicada, é dicir, queren explicala e queren contala, polo tanto, en algún sentido, queren ser xornalistas dunha dimensión menos diaria da sociedade, seleccionando os argumentos e os métodos e xerarquizando a información que queren suministrar. Pero o xornalístico, como tamén se pudo apreciar no proxecto de edición, é un discurso sin valor. É un discurso profesional, sen valor engadido e sen prestixio. Pode ter os mesmos cometidos da arte contemporánea, pero anda algo escaso dunha plusvalía fundamental, a trascendencia. Este é un elemento decisivo da arte contemporánea. A perspectiva do importante non xoga case nunca nos medios de comunicación, que parecen esgotar a súa validez en dúas ou tres horas. Sen embargo, o discurso artístico chega precedido desa cuarta dimensión, que é un engadido e que somete moitos discursos á improbable xerarquía da profundidade. Agora ben, hai dos momentos na historia que explican perfectamente a inutilidade de todo isto, da importancia. O diluvio universal e Auschwitz demostran perfectamente que toda trascendencia é unha impostura. Isto, eu terminaba aquí, pero era porque teño unha certa formación dramática, é dicir, son do interior, e aí todo é dramático, sobrevives. Pero despois dixen, non nos vou deixar con este mal rollo, porque pois salen a Obradoiro e ven que a vida é bonita, e isto é unha socialdemocracia, no que nos pagamos os constructores para que nos paguen os soldos, maravilla social. Así que, fixen un engadido.
Esto tamén o fixen para que os retrucantes tuveran que matarse algo, non viñeran cos deberes feitos. Seguramente, cando falamos de medios de comunicación e arte contemporánea, estamos entrando nun problema que sería, para decirlo en palabras bonitas, cal é a narración da arte contemporánea. Es decir, non cal é o discurso por separado de cada un dos artistas, sino como se elabora a narración desos discursos. Claro, cando falamos de arte que non son contemporáneas é moito máis fácil porque temos o filtro do tempo e a xente que non tiña talento desapareceu, hai xente que non tiña talento que sobreviviu e incluso hai xente famosa que non tiña talento. É dicir, o discurso estableceuse un canon, estableceuse unha convención e iso non o temos na arte contemporánea. É dicir, a idea de como se formula a narración do discurso do momento. Eu, en realidad, quería deixarvos cunha pregunta, porque diredes, coño, si a periodista fará preguntas, porque nadie quere que os periodistas cheguen a conclusións. Incluso hai xente que se molesta cando os periodistas fan preguntas, non? Por exemplo, cando lle preguntan ao presidente Putin que pasa. Molesta lle a pregunta. Bueno, entonces, tampouco faría falta ir tan longe. Se yo preguntas a Touriño, tamén se molestaría. Así que eu quería facervos unha pregunta e tampouco espero que me contesten os retrucantes, non? Quero dizer, en este sentido, non é por deformidade profesional, nin por desprecio, nada. Eu tamén prefiro a xente, aos periodistas, e coñezo a moitos, non? Antón vai me dar unhas hostias a cagar. Bueno, entón, a cuestión é, a ver, imaginadvos que un xornalista se comportase no seu medio como se fora un artista, un artista contemporáneo. Non quero decir que fora a traballar con un sombreiro nin cousas desas. Non, intentase manexarse en certa contemporaneidade do periodismo. Que este sería outro capítulo, é dicir, por que algún día non falamos de si hai contemporaneidade no xornalismo, que eu podría contestar agora, mira, a verdad non. Non, hai quiosco, hai recaudación e hai publicidade. De feito, se vedes algúns periódicos e non teño por que cinguirme necesariamente ao mundo, a parte máis bonita do periódico son os anuncios. Non? Ben. Entón, a miña pregunta é, que pasaría se un xornalista intentara explicarse no seu medio coas mesmas ferramentas coas que intenta explicarse un artista contemporáneo cos seus soportes? Non, é dicir, que chegara á redacción e dixera, bueno, eu teño un discurso, eu tuve unha vez un director, xa non é o meu director, por iso podo contar, que unha vez me dixo por teléfono, Camilo, estou farto, este asunto é sujeto, verbo e predicado. Isto dixo a min, e eu xa levaba 20 anos traballando na Voz, xa que unha lección que me perdín, polo visto, pero dixo-mo tal cual, Camilo, isto é fácil, sujeto, verbo e predicado. Ben, eu tentei explicar, bueno, pero que eu fago cultura, sabes, xa colgar o teléfono. O sea, eu teño que agradecerlle que me prestara atención en ese momento, non? Eu cheguei a unha conclusión que vos tamén chegaríades ahora mismo, que é, polo menos, leume. Que non é sempre así. Bueno, entonces, imaginade que é un periodista normal, coa súa vocación artística, que quere romper moldes ou que non. Simplemente dice, está cansado, chega ese día, e dice, bueno, pois ahora vou intentar facer un reportaxe sobre unha exposición que se acaba de abrir no CEGAC, ou en calquer outro sitio, e vou intentar explicarme, digamos, polo mesmo código co que se explica o artista. Non? Oxe, hai unha inauguración e Gualtercio Caldas, e ele explicou na roda de prensa como era o seu sistema de interpretación do espacio, que o importante non é o obxecto nin o espacio, sino que o importante é a interrelación entre eles. Bueno, esta é a explicación periodística, claro. Pero eu vou ali ao periódico e digo, o que me gustaría en realidad é explicarlo no seu mesmo código. O importante non son as palabras nin o periódico, sino a relación dialéctica entre eles. Non. Ben, entonces, que pasaría se eu actuase así? E toda a cadena de mando do periódico estuvera de vacacións, nadie se enterara, os tíos de que están na rotativa tampouco se enteraran e salira, non? A ver, eu estou falando en hipótesis e non quero que xudguedes o meu talento, eu faría o mal. Imaginade que son un artista contemporáneo con talento. É dicir, que son un periodista contemporáneo con talento. Entonces, eso saíra. E o día seguinte, que pensaría o artista, os artistas, a comunidade artística, os contemporáneos, os que non, a comunidade cultural? Que pensaría? Como interpretaría esa acción de saltarme unha convención?
pensaría que o meu discurso é opaco e, polo tanto, non servín o meu cometido. Pensaría que os periodistas non debemos sairnos das convencións, porque senón alteramos a organización social dada. Ou pensaría que ole tus huevos. Pois esa pregunta é moi importante cando se fala do discurso da arte contemporánea en relación cos medios de comunicación. Do discurso de casi todas as artes, do cine, da literatura, do teatro, porque hai unha especie de relación perversa, non? E hai unha comunha dicotomía que está absolutamente fora de lugar. É dicir, se eu manexo un argumento nun periódico, ese argumento é un argumento vulgar. Pero se ese mismo argumento eu manexara nunha sala do CEGAC, ese sería un argumento sublime. Pero non hai diferencia entre os dous argumentos. E esta situación, é dicir, esa diferencia circunstancial e xerárquica entre o que é vulgar e o que é sublime é a diferencia que hai na recepción entre o discurso da arte contemporánea e a recepción do discurso periodístico. E como diría un famoso periodista, e máis nada, ata mañá. Moitas gracias. Que fago agora? Collo cheque e marcho? Si collo cheque e marcho. Ah, non podo. Que medo.
estamos escoitando a pandeirada de Silleda. En primeiro lugar, quixera felicitar a Camilo Franco pola súa exposición e amplitude de temas que poden resultar conflictivos ou polo menos discutibles e que poden servir para encender o debate. Son unha breve reflexión que ademais ven tamén traída a raíz de algunhas cousas que dixo Camilo e un pouco tamén a raíz dese texto Matriz ou Patriz que il nos ofreceu. Nese texto quixera salientar, entre outros aspectos rechamantes, o debuxo tan suxerente que fai dunha sociedade de covadelas, de espazo exiguo que todos disputan, omnubilados polos reflexos do espello e pola excitada sintaxe da mirada dun home que todas as mañás, desde a súa casa, ve pasar os trens de mercancía cara as terras douradas da abundancia, ou respondendo a unha cuestión que expoñía Camilo, a esas posturas de sintaxe excitada que anuncian en cada chamada de móvil un ascenso, un traballo proveitoso, unha lotaría ou unha declaración de amor. Covadelas conceptuais e, por suposto, físicas que se dan artistas contemporáneos, empresarios, escritores, periodistas ou empregados de correos. Espazos que, segundo ese debuxo de Camilo Franco, coinciden cos ámbitos propios do libre mercado e dunha especie tan competitiva como a deste sapiens, prince secular, atemorizado pola catástrofe inminente. A do clima, a do planeta, a dos soportes tradicionais da industria cultural e a do seu propio sistema económico. Un sapiens que asiste, anestesiándose con todo o que ten a man, a transformación do dogma bíblico da fin do mundo na certeza científica dos aproximadamente 4.000 millóns de anos que, por lógica física, lle quedan a Terra antes de ser devorada polo Sol. A eternidade nunca foi tan breve como é hoxe. Nos últimos días houve unha escena que me parece fascinante. Nela confluen a arte contemporánea, a economía e o xornalismo, tres manifestacións, ao meu ver, dun continuum compacto. A escena describía Joaquín Rábago desde Londres e apareceu en Galicia hoxe. Estamos no día no que as bolsas tratan de asimilar a quebra do banco de inversións estadounidense Lehman Brothers e os empregados da entidade, unha entidade que resistiu a guerra de secesión, o crash do 29 e dúas guerras mundiais, saen chorando dos seus postos de traballo con sinxelas caixas de cartón onde levan os seus enseres, posiblemente entre eles os retratos familiares. Do seu ombreiro pende, con cadencia flácida, o que foi o seu símbolo de estatus social, os paus de golf. Nese mesmo día, á mesma hora, diríamos incluso que no mesmo instante, na casa de subasta Sotheby's, rozábase o alostro da revelación ante o éxito revolucionario dunha poxa na que Damien Hirst, saltándose todas as regras do xogo galerista, conseguía as superprimes máis exquisitas do mercado, 140 millóns de euros. É fascinante porque esta escena resume o momento no que o corazón do sistema sufre un colapso xeral. Pero non teman, nin se alegren. Non hai que temer pola súa vida. Un colapso tal que até onte o presidente da COE, Gerardo Díaz, reclamou unha suspensión momentánea do libre mercado para sanear as contas, que é o colmo da indecencia e da desfachatez, e ao mesmo tempo o máis sensato, como adoita recalcar o presidente do Partido Popular, Mariano Rajoy, se o obxectivo é lograr o tópico, cambiar todo para que nada cambie. Estamos afeitos a pagar os desorbitados soldos dos directivos especuladores ou usureros, que non dubidan en aproveitar miles de mortos para conseguir un pozo de petróleo máis na súa nómina, como algúns terroristas non dubidan en cargar de bombas os adolescentes entusiastas para provocar unha catástrofe que o mundo comprenda a grandeza de Deus. Estamos afeitos a ser mulos de carga, refírome á clase media e á clase baixa. Levámolo nas veas, no código xenético da nosa estirpe, o mesmo sangue que pasa de pais a fillos á presidencia dos bancos ou aos grandes latifundios, eses que son os principais beneficiarios das axudas agrícolas da Unión Europea. É fascinante a escena tamén porque nos presenta un artista contemporáneo de obra meliflua, como Hirst, que se revela como o máis ousado da súa xeración. Non só logra saltar as regras do xogo, senón que recupera o ideal de todo creador.
a recadar o proveito total, ou case total, que Sotheby's non é Lela, da súa obra e darlle as costas aos intermediarios especuladores. Pero Hirst tampouco é o Che, nin cabe, nin debe ser fácil ser o Che a estas alturas de bombardeo borrachín, e paradoxalmente a súa ousadía como acto revolucionario resulta contradictorio. Hirst nútrese dos cartos froito da especulación porque non hai ninguén no mundo que teña 10 millóns de euros gañados honestamente, o cal non impide que o seu becerro de ouro valia 10 millóns de euros. De feito, ese é o seu prezo. E máis, a obra acada o seu auténtico significado porque alguén pagou 10 millóns de euros por un xato en formol con pequenes engádegas de ouro. Por último, pareceme fascinante a crónica de Joaquín de Rábago, a súa capacidade para ofrecernos un vívido testemunho de reflexión nun momento tan crucial, e para facelo desde unha posición de observador consciente. Iso, verdadeiramente, é arte contemporánea, aínda que nunca estea nos museos, esas institucións que cada día teñen menos visitantes, como os cines, como os libros ou como as bellas rúas de Compostela. Gracias. Bueno, hola, boas tardes. Bueno, en principio, en primer lugar, pues dar las gracias a Marisa y a Pedro por la invitación a participar en ese foro de debate, que, bueno, un poco que pretende, pues, hacer una especie de mapeado, ¿no?, de la situación, de cómo está o tema, este complejo mundo que fue proliferando cuando, en cuestión de muy pocos años, ¿no?, y que fai que la realidad a día de hoy es esa tremendamente distinta da 25 anos ou hai 30 anos, non? A xente que ten un pouco de memoria histórica sabe que as cousas cambiaron moito, proliferaron as institucións, os museos, etc., toda unha serie de institucións culturais, a nivel profesional tamén se diversificaron os posibles espacios, non? Para a saída da xente que interesa o mundo da arte contemporánea, e, sin embargo, sabemos que hai problemas, e que as cousas siguen, que levamos arrastrando unha serie de dificultades e problemas desde o principio, e que, bueno, que non se terán moitas trazas de solución a día de hoxe. É unha oportunidade tamén para mí, eso, especialmente interesante, compartir mesa con Antón Lopo e con Camilo Franco, ¿no? Porque era un pouco que decía Camilo Franco, o problema das perspectivas. A veces estamos demasiado metidos na nosa cova, no noso mundo da investigación e da especialización, e non nos damos conta de presente da outra parte da historia, ¿no? Un pouco da conexión coa xente que non é especialista, que non está metido nestas dinámicas. E entón, pues bueno, realmente esos problemas de incompresión é moito máis fácil que eso, que os asuman ou que o expliciten, pues, os xornalistas que están día a día, pues, lidiando en contextos que non son os específicos da arte contemporánea, que teñen que compartir mesa e redacción con xente que continuamente, pues, bueno, pues, dá as súas impresións non especialmente positiva sobre o que les contan, ¿no? Entón, pues, bueno, en principio temos este panorama de unha nova situación, unha proliferación de centros, de institucións, etcétera, ¿no?, de profesións. Temos o tema da incompresión, pero tamén o tema da perspectiva, ¿no?, de que somos moitos, ou bastantes, traballando neste sector, e a veces parece que non nos entendemos, como ben señalaba Camilo Franco, ¿no? Parece que falamos linguaxes distintas, linguaxes diferentes, ¿no? E iso que explica, pues, en moitos momentos declaracións, pues, de directores de prensa ata directores, perdón, de centros de arte, de museos, a xente, a público normal, ¿no? Os xornalistas están no medio, e sobre todo eles que están en medios que non son especializados, que non son os medios da crítica de arte especializada, ¿no? É sano, é moi sano e necesario que veñan eles a dar a súa versión da historia, porque últimamente parece que tamén, como si nas institucións culturais a atención se focaliza obviamente cara aos profesionais que están en revistas especializadas, e esta parte da historia xa se obvia, ¿no? Esa conexión coa sociedade, coa masa de xente, de profanos na materia, si entre comillas, cada vez se descuida máis, ¿no? Cando todos sabemos que eso, que a finais do XIX, principio do século XX, o papel do crítico de arte, pois, pues, era outro, ¿no? Entón, de algún xeito, pues, entendo un pouco tamén as queixas e o malestar un pouco que se expresa no texto de Camilo Franco, ¿no?
cando sinalas o difícil que é o teu papel, ¿no? O difícil que é o vosso papel. Estades aí entre dous focos, ¿no? E, bueno, un pouco... Eso, enténdese, podía ser moito peor. O papel do mensaxeiro, o papel sí. do mensaxeiro, xa sabemos como era na Idade Media, que pasaba cando daba malas noticias. Entonces, bueno, podía ser peor o tema, pero obviamente sí, é incómodo. Podíamos traballar polo morro. Exactamente. Pero bueno, todos sabemos que sí que a situación é tremendamente difícil porque, bueno, vivimos día a día esa idea de esa barreira, ¿no? A nivel dos discursos. O problema apunta solamente ao problema da incompresión, ¿no? Que un dos asuntos sin resolver, ¿no? E todo este... Volvemos un pouco ao tema presente do papel dos museos e dos mediadores culturais, ¿no? Falabas de que aquí todo é cuestión de perspectivas. E citabas precisamente como os mesmos protagonistas, directores de museos, especialmente, poden dar unha versión totalmente contradictoria, dependendo do momento, da perspectiva que escollan, da situación. Hai conexión co público, no? Estamos facendo un traballo exitoso, conectamos coa sociedade ou non? Estamos tendo unha boa programación ou estamos sigue faltando a conexión? Eu creo que, de todos xeitos, a veces abusamos das concepcións un pouco maximalistas, ¿no? É dicir, estamos nun... A veces pasamos directamente dunha actitude da cultura da queixa, é dicir, que todo está desastrosamente mal, que non acabamos de solucionar o problema da conexión coa sociedade, ata pois, presentar programacións que defendemos como as máis avanzadas e postas ao día e plenamente vixentes en calquera tipo de medio internacional, ¿no? Pasamos moitas veces eso, adoptamos posicións maximalistas que eu creo que tampouco axudan a ver ben a situación, ¿no? E a veces nos olvidamos tamén do momento do lugar no que estamos e de que situación partimos, ¿no? E do feito de que, bueno, como estaba isto hai 20 ou 30 anos, ¿no? A situación da... a nivel cultural e a nivel económico, ¿no? Entonces, eso dentro que cabe que relativizar tamén un pouco o campo das análisis. Pero o certo é que o problema está aí. Como te indicabas un pouco, pois, o problema do público do museo, pois, é un problema que é acuciante, o feito de que se den os datos e que pouca xente vai aos museos. O tema, aparentemente, aos directores tampouco lle preocupa tanto e preferen... adicarse a defender unha boa programación para un público especializado, pero no fondo todos sabemos que de fondo sí que hai preocupación, e sí que hai, como ben dicías, a realidade económica está detrás e a administración e os políticos van a pedir contas do que se está facendo. Entón, nos atopamos presente do problema da incompresión e de para quen se fai a programación nos centros de arte. Eu creo que boa parte do problema se orde no momento no que se decide facer o museo. Entón, aquí habría que plantexarse a cuestión de quen pedía o museo. Porque o político asume esa responsabilidade de invertir X millóns en facelo, pero quen pedía o museo? Entón, basicamente, vemos que se pedía desde o centro do mundo da arte, desde os propios actores, os protagonistas do mundo da arte. É dificilmente imaginable, tío, plantexaches na tua intervención, a mí me gustou moito a idea, ¿no? De realmente a pregunta, hasta que punto temos a necesidade de explicarlle algo a xente que non lle interesa, ¿no? Como plantexabas un pouco este tema, ¿no? Como podemos explicarlle hasta que punto eso é algo acuciante, ¿no? Explicar algo a xente que non lle interesa. Eu me imaginaba un pouco, recordaba un pouco a famosa obra de Joseph Beuys, ¿no? De como explicar arte a unha liebre muerta, ¿no? Un pouco, imaginaba un pouco esa imaxe, ¿no? E o problema, de feito, eso parte dunha sociedade que, en principio, parece que non demandaba eso. Parece que se demandaba desde os propios círculos máis minoritarios, ¿no? Aquí hai que posicionarse, obviamente, teño as posturas ben claras e sempre defendín a idea do museo e o papel do Museo de Arte Contemporánea, ¿no? Pero hai que ser conscientes desta cuestión. Eu nunca vin, e creo que, non sei si algún de vos, pero creo que rarísimo, non creo que se dera esa circunstancia, nunca vin ni me imaginei unha manifestación masiva polas ruas dunha cidade pedindo un centro de arte contemporáneo, ¿no? Ese é o problema. Ese é o problema de partida, o sea, porque o pedimos nós, o pedimos desde dentro do mundo da arte, pero o problema é que falla a sociedade, ¿no? A espalda que é a sociedade. Con eso quero decir que esos problemas de comunicación, non estou dicindo que non se
que se echa absurdo esa proliferación de centros, sino que os problemas xa están na base. E non asumir que hai un problema de partida xa aboca un pouco ao fracaso as políticas culturais, non? Entonces, obviamente eu asumo, e como todos estamos aquí, a necesidade da arte contemporánea como factor de coñecemento, de análisis das sociedades nas que vivimos, de educación, no fondo, do cidadán, ¿no? Creo, como casi todos os que estamos aquí, en ese papel fundamental da arte e a creación contemporánea. Ben, pois asumimos que ese debe ser a función un pouco do museo, ¿no? Irradiar coñecemento non en forma de discursos estereotipados, sino en forma de crítica, ¿no? De decir, bueno, de análisis, de diagnósticos da sociedade na que vivimos. Se asumimos eso e entendemos que hai un choque, ¿no? Hai un problema de incomprensión tremendo coa sociedade, se o problema no fondo sabemos que é de incomprensión, entón haberá que pensar que o factor clave aí é a traducción. Como traducimos isto á xente, ¿no? A veces estamos embarcándonos sempre no típico debate de decir, bueno, que facemos, unha programación para élites ou unha programación para as masas, ¿no? Para un público generalizado. A cuestión non é esa, a cuestión é ser serios e prestarlle a debida atención á traducción ou á mediación, que no fondo é o que fai que os discursos sexan entendidos pola sociedade, ¿no? E que a sociedade poda aprender e enriquecerse deste, a partir destes temas, ¿no? Entón, ese é o factor clave. Te preguntabas ao final, un pouco plantexándonos esa especie de pregunta sorpresa, ¿no? Para os retrucantes, plantexabas a idea de que pensaría a xente se ti, como xornalistas, empezas a utilizar esos discursos tan abstrusos ou tan teóricos, tan herméticos que fan os artistas contemporáneos, ¿no? Nas páxinas... No, menos convencionais, en realidad. Sí. Non digo que abstrusos. Que acabaran sendo opacos. Digo, menos convencionais. Sí. Si eu me salto sujeto, verbo e predicado, uh-huh. Os complementos directos... Claro, exactamente, o que espera a xente que ti que falas, claro. Que fales, e que fales con claridade e tal. Aquí hai que asumir que os mediadores, tanto na prensa, digo, xeralizada, sí. non especializada, que é outro tema, pero na prensa xeral, os diarios, e os mediadores, os departamentos de educación dos museos, que é a parte olvidada e continuamente está sendo a parte olvidada do asunto, eles, ou vos, no fondo tens a función e a responsabilidade de presente de traducir. Ti comentabas que os discursos da arte contemporánea son a veces especialmente complexos e que non facilitan para nada a relación coa sociedade. Mesmo no caso da arte política ou da dimensión máis da arte máis activista, máis si é certo, eu creo que parte da razón hai, ¿no? Pero eu tamén creo que hai que separar un pouco tamén o que son os discursos tal e como nacen dos medios específicos do que é logo a traducción e a difusión, ¿no? A arte contemporánea pode ser complexa nos seus discursos, pero se lemos uns discursos da Academia de París no século a finais do XVII ou no século XVIII, tamén nos van parecer tremendamente intrincados e non nos interesarán a metade das cousas que se digan, pero algunhas sí que pode ser de interés. Entón o papel é decir, bueno, pues traduzamos. No fondo é o papel do traductor. O sea, creo que hai que un pouco asignar tarefas neste mundo e eu creo que un pouco a función que hai que asumir un pouco, bueno, creo eu, non? Esa da traducción e da traducción de proxectos interesantes, pero que na orixe pues, están explicados para un público máis minoritario, pues, facer tarefas de traducción efectiva para un público máis amplio. De novo, xornalistas, pero tamén o papel dos departamentos de pedagogía e educación dos museos. E esa é a segunda parte do problema que non se está incidindo e realmente creo que eso é o factor clave. Nos museos continuamente vemos que pasa o mesmo. O departamento de educación e pedagogía sempre o patito feo, por así decirlo. É o patito feo da historia, ¿no? Ten menos recursos, poucos medios... Sin embargo, no fondo, esa debería ser a clave de conexión coa sociedade. O sea, esa debería ser a clave que salvaría a integridade de proxectos serios a nivel artístico e de arte contemporáneo, que non teñen que facer cesións ao gusto de ninguén, ten que ser proxectos serios. E ese é o elemento que debe ser a clave para a traducción. Entre os departamentos de pedagogía e os xornalistas é un pouco a función.
Eso simplemente un pouco ao punto principal que quería sinalar, ¿no? Ese función de mediación e traducción. Que é clave, e a veces non nos damos conta desde dentro ou non se dá conta desde fora. Para pechar, simplemente eso, pues, volver a agradecer que nos poñas en situación presente do vosso papel e das dificultades do vosso papel, pero botaría en falta un protagonista que do que moitas veces eso non se fala e de que ti creo que non falaches ou apenas mencionaches, que son xa non só os periodistas que son os que fan a traducción, sino os que deciden, os propietarios dos periódicos ou dos medios, que deciden se pode facer esta traducción ou non. Eu espero seguir traballando este mes. Por lo menos hasta Nadal creo que teño contrato. Non estivo pola mañán no tema máis concreto do museo, que o arquitecto Alfonso Penela, que retrasouse porque ven de Brasil, chegou un poquinho máis tarde e se incorpora agora. O que sí podemos facer un pouco agora é unha mesa redonda entre todos, intervenha tamén Sergio Llegó, e decir que Alfonso Penela é arquitecto e que vive en Vigo e que participa en numerosos concursos de arquitectura onde obtuvo varios premios en mencións. Destacar algunhas cousas del porque ten un currículum enorme. Entón, eu destacaría a fábrica de Sabazón de bueno. Turismo rural de Aldán, que estive en unha lei moito importante. Varios edificios como a Facultade de Empresariales Económicas de la Ciudad Universitaria de Vigo, donde fixo outros moitos que non vou a citar. Tamén quero citar o pabillón polideportivo na Estación Invernal de Cabeza de Manzaneda, que tamén é unha obra importante del 2001. Ben, aparte, pois, edificios comerciales, aloxamentos colectivos, etc. Ahora, ainda que estés un pouco fora do tema dos xornalistas, pois vamos a intervir un pouco. Sí, eu vou falar un poquinho. Primeiro quería decir, e que espero que sea para ben, é que non sou experto de nada, pero eso espero que tamén me poña unha posición máis favorable. O segundo, que moitas veces cando vou ás obras me presento como o culpable, pero non en un sentido victimista, sino que me pongo en unha posición que a partir de aí todo pode mellorar, ¿no? Tamén quería puntualizar unhas coisiñas de que ti falaches, de que era esa última fronteira. Eu creo que se empezamos falando de fronteiras, as cousas empezan a pecharse, a limitarse, ¿no? Eu creo que non debería de haber ningún tipo de fronteiras para falar de isto, ¿no? Eu cando leín os textos hoxe no avión, a primeira sensación que tiña era que quería vir aquí a botar máis leña ao fume, pero non con unha intención regeneradora ou de ave fénix, sino en realidad o que me interesaba era a beleza do fogo que se podía crear, ¿no? É unha das formas máis libres e máis interesantes que coñezo, o fogo. E agora, cando estaba aquí e pensando en eso, pensaba que toda boa xente que hai aquí, todas as boas intencións que hai aquí, toda a boa reflexión intelectual que hai aquí, debería haber sido unha enerxía positiva para realmente intentar que a sensibilidade, que é o que ten que ver con o arte contemporáneo, estuvera moito máis presente en este acto. Eu creo que unha das cousas que lle pasa ao arte contemporáneo é que tanto discurso,
tanta reflexión intelectual, que claro que debe de haber a reflexión intelectual, acaba creando unha funda e outra funda, como a unha madeira que lle dan moitas capas de barniz, e a madeira non respira, non vive, non se manifesta tal e como é. Eu acho que, quizás, como decían un poquinho os dadaístas, ¿no? eu entendo que sí que ten que haber reflexión intelectual, pero o arte tamén ten que ser unha vivencia personal, ¿no? casi sexual ás veces. ¿No? Non sei como se pode explicar unha exposición, cando ti falabas de... Eu como periodista teño que explicar unha exposición ten moito de experiencia personal. Non sei se alguén se atreve a explicar un concerto de música clásica e a decir o que sinte. Eu creo que habría que tamén establecer certas analogías con outras artes e pensar como o arte contemporáneo está atrapado en sí mismo por a reflexión intelectual, por esa posición de cultura oscura e para privilexiados, ¿no? Eu as tres ideas que hoxe quería insistir máis é contaminación cal é a palabra exacta? Creo que a teño anotada aquí. Así, amparo e imprevisibilidade. Eu creo que, por exemplo, si vou hacia esa parte que eu supoño que debería de falar máis que o museo, pero creo que non debería ser só o museo, ten que ser unha cuestión xeral, ¿no? Un museo, en realidad, debería ser só un lugar que ampare, simplemente que ampare o imprevisible. En ese caso, si é de arte contemporáneo, a existencia do arte contemporáneo. Cando falo de contaminación, estou a falar de que buscando un símil para poderlo entender. Hoxe en día, entre outras cousas, os museos de arte contemporáneo son como meteoritos, máis ou menos afortunados, ¿no? Máis ou menos bellos, máis ou menos interesantes. Por exemplo, o do Porto é un meteorito interesante, pero sí, ten moitas cousas interesantes. Eu acho que é así, pero destrozou o xardín. É dicir, entón, ao caer, ¿no? O lugar de cultivo de onde debería de producirse a maior enerxía de en este caso da arte é a propia ciudad. Ten que ser o espacio por autonomía da vivencia da cultura. Por lo tanto, cando se fala o arte ten que salir, bueno, pero ten que salir, pero bueno, xa saíron moitos, pero non é salir e poñer unha escultura no medio da rúa que en xeral tampouco se sabe facer. Cando ten que salir no sentido de contaminación, de impureza, é a única, bueno, unha posibilidad que eu axo para que o arte contemporáneo realmente se libere, ¿no? Estaba a falar antes da música, ¿no? Eu creo que máis ou menos podíamos acordar que a música como arte, como cultura, sí que impregna a globalidade da xente. E hai moitas músicas, ¿eh? Pero o arte contemporáneo non ten esa cualidad. Entón, eu creo que había que facer unha reflexión sobre eso. Pois, outra cuestión tamén que eu acho que debería matizar aquí é a cuestión do que chamo eu as visitas. Un dos problemas que está reducindo a dieta cultural, uniformizando a dieta cultural, é que os museos, as cidades, non se pensan para os que habitan as cidades, non se pensan como o hogar propio, se pensan para as visitas. Como esa situación da miña avoa e de outros que a mellor habitación da casa estaba pechada. Ou un caso límite que coñezo dunha especie de pseudoanticuario que había feito un cuarto de baño en Zamora que estaba permanentemente fechado. E só cando iban os clientes
Yo enseñaba o cuarto de baño, pero o cuarto de baño non estaba en ningún lugar conectado con a casa, estaba ali nunha esquina. Presumía de su cuarto de baño que evidentemente non o usaba. Entón, os museos, as cidades, se están convertindo en lugares uniformes porque se pensan en función dun ente abstracto que é o turista, uniforme, con as mismas demandas, entón todos os museos cometen os mismos erros. E ninguén empeza a pensar que a cidade é o lugar de cultivo fundamental de cualquier actividade de relación cultural e artística. A cidade de cada un. En a medida que esa cidade sea capaz de facer algo interesante por sí misma, será atractiva. E non porque faga un museo máis ou menos interesante. Porque a Mona Lisa, por coñer un exemplo tremendamente tonto, daría igual que estuviera en Budapest, en Tokio, que en París. Cualquier persona ante esa imagen enigmática tendría unha sensación de decir que pasa aquí. Por lo tanto, o importante é eso, a capacidade do imprevisible, a capacidade que ten o arte de emocionar, ¿no? E de contaminar. Pero para eso teñen que desaparecer todas esas fundas que o están afogando, ¿no? O precalentamiento, o concepto de precalentamiento. Claro, si un, para ir a unha exposición de arte, previamente, ten que leer 12 panéis onde lle explican, non sei, os antecedentes históricos, bueno, pode ser unha segunda lectura, unha terceira lectura, pero a primeira lectura do arte contemporáneo ten que ser moito máis inmediata e vivencial, porque senón, con tanto precalentamiento, xa non chegas ao final, ¿no? Por último, para non alargarme despois, decía, o digo porque como veño de ali, decía Oscar Niemeyer que si un proyecto non se pode explicar en moi pocas palabras é que non está ben resolto. Eu non podo facer unha obra e colocar a un mindundi, perdón, a unha persoa na porta para que todo aquel que pase diga, espera un momento, non é o que está usted vendo. En realidad, o que ten que entender usted é isto, é isto, porque o arquitecto fixo isto, por isto, por isto. Un pouco está a pasar tamén o mesmo con o arte contemporáneo. Non podemos, se o temos que explicar tanto e dar tantas voltas, algo está fallando. Entón, eu, volvendo ao inicio, toda esta xente que está aquí, toda esta enerxía, todo este acto, hubiera sido unha masa potencial para que a sensibilidade estuviera presente e a vida con a contemporaneidade e o arte pudera surgir. Temos que facer un esforzo. Eu intento facer con os meus alumnos por romper estos límites, estas maneiras tan formales de comunicarnos, estos discursos tan estructurados, as citas, as metáforas. Temos que vivir as cousas dun modo moito máis primario. Eso non é inculto. Isto é o que eu quería decir. Okay.